O Club de Espoprés de Xornalistas de Galicia ven de fallar os premios que anualmente entregan. Ana Rosa Quintana e o Padre Ángel galardoados cos premios Espoprés honoríficos 2016. Mentres o grupo empresarial Gealsa Rianseira, o físico e investigador Jorge Mira Pérez e o músico boirense José Ramón España Lorenzo recibirán os premios Espoprés a dinamización turística, cultural, social e empresarial de Galicia. A gala anual vai se celebrar en Ribeira o 4 de febreiro. A popular xornalista Ana Rosa Quintana e o sacerdote Ángel García Rodríguez, máis coñecido como Padre Ángel, recibirán os premios Espoprés honoríficos 2016 que outorga o Club Espoprés de Periodistas de Galicia. Ana Rosa Quintana recibirá o galardón na categoría Trasectoria Profesional en recoñecemento a case 4 décadas de traballo no mundo da comunicación. O Padre Ángel será distinguido na categoría Compromiso Social en recoñecemento á súa dedicación persoal aos máis necesitados e ao intenso traballo da ONG Mensaxeiros da Paz, que el mesmo fundou. Así mesmo, o xurado acordou outorgar os premios Espoprés a dinamización turística, cultural, social e empresarial de Galicia ao grupo empresarial Gealsa Rianseira, na categoría internacional. O físico investigador e divulgador científico Jorge Mira Pérez na categoría autonómica. E ao músico e compositor de Boiro José Ramón España Lorenzo na categoría comarcal. A gala de entrega dos galardóns terá lugar en Ribeira o sábado 4 de febreiro, un acto ao que asistirán unhas 200 persoalidades de distintos ámbitos da sociedade representantes de varias institucións, e no que o Club Espoprés nomeará socios de honra e entregará as insignias de plata da entidade ao nefrólogo ferrolán afincado en Estados Unidos Jacinto Hernández e á súa esposa anoiesa Pitusa Sabín en recoñecemento ao seu apoio á promoción turística de Galicia. Os galardóns son esculturas de bronce de diseño exclusivo, obra do artista ribeirense John Suarjibai.